A resina levas aproveitando desde fai milenios incluso. Os antigos, os nosos ancestros, o que facían con isto, pois para recubrir os primeiros barcos que facían para que non lles meteran auga, queimaban a resina e iso depois convírtese en sólido e iso mételo nas gretas e xa non lle entra auga. Facíase a pez das botas de viño, recubrimentos de barriles igualmente. Tamén se utiliza a modo tradicional na cerámica de Gundibós a resinación. Son Xián Santos Zarazo, son o presidente da Asociación de Resineros Galegos, xunto con outros compañeiros na directiva, e un total de 14 asociados na asociación. A día de hoxe pois, somos en torno a 10 resineiros dentro da asociación, que está cada un coa súa zona de aproveitamento. E, bueno, eu cheguei hasta aquí pois, estudiando gestión forestal. Despois metime na carreira, pero non foi o que me imaginaba, non me gustaba ese ambiente e busqueime un pouco a vida no ámbito laboral. E un pouco pois, con outros compañeiros falando un día, pois conseguimos un pouco de información sobre a resinación. Vimos que era unha opción importante e interesante para desenvolver en Galicia en base ás condicións que tiñamos e pois, buscamos monte, buscamos quen nos compraba a resina. E con un envío de ferramenta e un pouco de sorte obtendo uns cuantos piñeiros, pois empezamos o aproveitamento. Foi no ano 2015 con 1500 piñeiros. No monte que nós estamos xestionando son aproximadamente unhas 16 hectáreas, que, bueno, estaban non abandonadas, pero sí un pouco faltas de xestión. Nós o que fixemos foi un desbroce previo de prácticamente a totalidade da superficie, había zonas que non había que tocarlle. Tamén fixemos un pouco de xestión de madeira seca, que a Comunidade de Monte regaloulle a cada comuneiro, e en total, pois nestas 16 hectáreas estamos xestionando aproximadamente 10.600 caras. Hai piñeiros que estamos traballando unha sola cara, a dúas, e incluso hai algún que poden ser a tres. Din que extraemos a savia do piñeiro, e non é certo, non o que extraemos é o sistema cicatrizante que teñen as coníferas. Esta resina utilízana pois, para calquera ferida que se poda facer, ben sexa unha poda feita por nós ou a incisión de algún bicho, pois esta especie que fai é generar resina para taponar esa ferida. Isto ten unhas propiedades moi interesantes que así en bruto, recién salida do piñeiro, non son apreciables, pero todo esta materia prima que nos extraemos, a día de hoxe tense que enviar a Segovia, que é onde están as empresas transformadoras, e ali destilan este produto. Filtranos, sacan as impurezas e despois sométeno a sobre 170 grados de temperatura e é onde se disocia a auga ras, a parte líquida, e a colofonia, a parte sólida. A auga ras ten uns aromas moi fuertes e é prácticamente transparente, e a colofonia ten unha tonalidade similar ao ámbar. Do auga ras podense facer outras segundas transformacións e podense aproveitar para fijadores de aromas, fijadores de sabores, perfumes, xarabes. Despois a colofonia utilízase moito para pegamentos, tintas de impresión, pinturas ecolóxicas. Vamos a empezar o proceso de estonado. Faise normalmente nos meses de decembro e xaneiro, que é onde o pino está en parada vegetativa e onde máis propicio é este traballo. Vamos a quitar a maior parte da corteza hasta chegar ao cambio. Aquí minimizamos a cantidade de corteza hasta chegar a esta parte blanquecina, que é o cambium por onde nós extraemos a resina.
Agora ven o clavado, utilizamos estes potes de plástico de unha capacidade de 1,5 kg e unha chapa metálica. Isto sería a única parte que entra en madeira dentro do pino, vale? Bueno, pois marcamos a altura. Sacamos e introducimos aquí a chapiña. E o traballo estaría para resinar. Cando empezan a subir as temperaturas e a facer bo tempo, arrancamos o que serían as picas que se fan cada 12 días. O corte facémolo de borde a borde, no? Dos 12 cm que habíamos marcado, e no primeiro, sacamos o pote, o primeiro vamos a facer só un marcado. Depois, os 12 días, faríamos o resto do monte, os 12 días volvemos e xa sacaríamos, digamos, o resto da monda e o triángulo de abaixo. Agora vamos a facer a pica. Bueno, aquí se vedes tamén xa se nota o que é a corteza, o resto de corteza que deixamos cando derroñamos, o que é o camión sería esta parte máis clara, a blanca, e a madeira sería ese máis case amarillento oscuro, que sería esta zona do medio. Aplicamos a pasta sen chegar ao borde, sempre respetando un pouco estes lados, e aí quedaría a pica feita. Bueno, agora procederíamos a facer o terceiro corte no árbore. Xa fixemos o primeiro, que era o corte inicial, despois quitamos o triángulo, facemos un superior, e a continuación faríamos o que sería o terceiro, que é o que nos toca agora. E nada, quitamos a mondiña, aí vedes como ascende o ácido e quemou esta zona, e agora simplemente teríamos que facer un picado. Podíase aproximar un pouco máis, pero bueno, eu creo que con este corte nos chegaría. E nada, volvemos a poñer o pote e a esperar a que volva a botar resina a árbore. Yo me llamo Arquímedes y soy de Sevilla y conocí la resina a través de un amigo que se llama Lucas, que tenía un pinar para resinar en su pueblo, y como me interesa el trabajo en el rural y las tradiciones, las técnicas tradicionales, pues me interesé, empecé a probar y pues al final pues ya en agosto hago un año de estar resinando. Se aprende mucho de cómo trabajar en el campo y de cómo cuidarlo, y de que la resinación no es solo sacar la resina a los pinos, sino también limpiar el monte y conocerlo. En el rural se sacrifican cosas de la ciudad, pero también se aprenden otras muchas que se han perdido en el ambiente urbano. O aproveitamento madeireiro é o que máis se pregunta a xente, se por non resinar vai a estar depreciado esa madeira. Nós a nivel técnico decimos que non, esa madeira nós non incidimos en madeira, isto é un traballo superficial no cambio e na corteza. O que si pasa é que o madeireiro a veces por negocio, pois diche que vale menos, pero el vai seguir vendendo ese árbore ao mesmo precio. Entonces, nós sí que defendemos con este aproveitamento, este sistema de resinación, que é totalmente compatible, non van a secar os piñeiros, non van a morrer, van a estar incluso en mellor sanidade, porque a nos compensanos e queremos que cada vez estén máis anos para que produzcan máis. Xente que quería vivir no rural dunha forma digna, e este traballo permítenolo, pois reunímonos 3 persoas e desenvolvemos un aproveitamento que creemos que é idóneo para dar un punto de inflexión no monte, para empezar a gestionalo dunha maneira directa, con xente que viva no propio lugar, e a partir de aquí, con ese desbroce, ese paseo continuo, podemos generar a aparición de cogumelos, podense meter ganadería no monte,
vamos, un sinfín de oportunidades que se pode ter no forestal galego.